As familias de Noia e Comarca aprenden a mercar e cociñar de maneira saudable grazas aos talleres postos en marcha pola Compañía de Alimentación Vegal Seroski. No marco da campaña Alimentación Saudable, a Compañía Galega de Distribución Alimentaria Vegal Seroski está inmersa na organización de talleres de cociña saudables con amas de casa de Noia para fomentar hábitos de vida sans. Vai lema Come Rico, mi besan, a través dos talleres e a compañía chegou aos clientes recetas saudables certificadas por un nutricionista. O Hiper Eroski de Noia acolleu tres talleres saudables impartidos pola cociñeira e formadora Bárbara Liaño. Yo como cocinera formo parte de los talleres de alimentación saludable que está poniendo en marcha Vegal Saeroski en todos sus centros, donde intentamos concienciar a la población de lo importante que es tener una alimentación saludable desde el punto de la compra a la, a la, conversa, a la conservación de los alimentos en casa y a la forma de cocinarlos. Intentamos contribuir eh, con información. y darles a conocer alimentos saludables o los nuevos superalimentos para que los incluyan en su dieta diaria y puedan beneficiarse de estas mejoras. Os asistentes aos talleres recibiron de agasallo un produto da marca Galifres, pertencente ao Centro Especial de Emprego Frescut e pola que Vegal Seroski apostou incorporando nos establecementos os produtos da súa rede comercial. Dende Vegal Saeroski seguirase apostando por este tipo de iniciativas para promover unha alimentación saudable e equilibrada, dende tres aspectos básicos, a planificación, a compra e a cociña. Prevé ampliar o público que van dirixidos os talleres a outros colectivos como nenos, familias e comunidade educativa, a través dos diferentes enseñas comerciais e desmontando así o mito de que unha alimentación saudable é sinónimo de aburrida ou pouco saborosa. Esta iniciativa enmárcase dentro do Programa de Actividades de Prevención da Obesidade, Aliseira a tua vida, un proxeto liderado dende a Sociedade Española para o Estudo da Obesidade, considerado polo Goberno de España de excepcional interese público, e do que ve Seroski é patrocinador. A UNED Senior chega este curso a Rianxo con importantes novidades que asudarán a coñecer e recuperar a memoria histórica desta zona da Barbanza. O 7 de outubro comezan as clases do primeiro cuadrimestre na UNED Senior de Rianxo, onde se imparte curso de iniciación á informática e internet, redes sociais e internet, cociñando para alimentarse ben, cultura musical e tradición oral na Galicia e práctica instrumental, gaita e percusión nivel intermedio. Este ano a UNED comeza cunha novidade, a impartición de conferencias sobre a memoria histórica no marco do Outono Cultural de Rianxo, organizado polo Concello coa colaboración de grupos de teatro, asociacións e a propia UNED. Pois a UNED Senior, o, sea, o día 7, vai inaugurar o, o curso, eh, fundamentalmente pois, eh, coas asignaturas que se van xa tradicionalmente impartindo aquí en, en Rianxo, aínda que este ano temos unha novedade que vai ser un ciclo de conferencias alrededor da memoria histórica. O sábado 18 de novembro a seis e 30 no auditorio, Bernardo Maíz ofrecerá a conferencia por que se sublevaron os militares no 36, a resistencia popular en Galicia. O 16 de decembro, conferencia sobre a represión no Barbanza a cargo de Xesús Santos, Miguel Somoza e Antón Vilariño. Eh, tivemos a desgraza de ter un campo de concentración, eh, un campo de presioneiros que estaba aquí relativamente moi perto, e eh, o día 14 de novembro, eh, vai, eh, ou sea, cúmplense 80 anos da chegada dos primeiros presioneiros que viñan do frente de Asturias aquí a, a Rianxo. Xa parece ser que nesa data houve mortos no, no desembarco. Bueno, a represión foi tremenda, entre dúas e tres mil persoas pasaron por o campo de concentración de, de Rianxo e aí a xente pudo ver o que era a represión fascista e será Bernardo Maiz quizá unha das persoas que máis ten traballado pola memoria histórica en Galiza o que vai empezar este ciclo de conferencias e o título é Por que se sublevaron os militares e a represión fascista e logo Xesús Santos, que é un historiador e investigador de aquí local. O curso pechará no mes de maio coa organización de un acto de homenaxe ás mulleres.